Hola, bienvenidos un día más a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. O sea, acompáñanos Carlos Callón, escritor e presidente de ONLA, da Mesa pola Normalización, que ven co seu libro Negro da Lingua Galega. ¡Guau! Un título tremendo, xa fala moito, non? Sí, porque efectivamente os libros negros eran uns documentos na Idade Media que se recollían os feitos relevantes que acontecían e pois acabaron por ser efectivamente os feitos negativos. Entón é de algún xeito un memorial de como se ten perseguido durante os séculos o noso idioma e que, por tanto, nos explica tamén por que estamos como estamos. Cando comeza a desgraza do galego? Pois o libro comezo, aínda que poderíamos falar de situacións políticas anteriores, comezo desde a chegada dos reis católicos, porque é o momento que decanta, non? Tras a derrota do reino galego frente ás tropas dos reis católicos, como se toma unha serie de medidas. A primeira da que falo, porque eu só me centro no libro naquelas que teñen dimensión lingüística, aínda que hai outras que tamén teñen implicacións lingüísticas. Se matas aos nobres galegos e sustituís por nobres castelans, iso tamén consecuencias lingüísticas, aínda que non sexa unha medida estritamente lingüística, non? Eu diso non falo, non me centro. A primeira, en 1480, cando reis católicos ordenan que para ser escribán teñes que examinarte en Valladolid e con formularios en castelán. Até ese momento, todos os formularios con normalidade eran en galego. Mesmo en Vigo, hai un caso aí, por exemplo, sí, moi curioso. En Vigo, naquela época? Sí, no ano 1515, por exemplo, hai un xuizo interesantísimo, que iso dá para unha película, a verdade é que dá para unha película, porque comezan a chamar testemunhas e testemunhas, e hai dúas familias galegas daqui, a familia de Mos e a familia de Soutomaior, que loitan por uns terreos. E nesa loita por eses terreos presentan o testamento dunha nobre, o testamento de dona maior de Soutomaior. Que acontece? Que ese testamento preséntano en castelán. Entón os de Mos din, non, iso non pode ser, porque hai uns anos todos os testamentos eran en galego. Todos os nobres, todo o mundo aquí falaba galego, por tanto, non ten ningún sentido que o testamento sexa en castelán. Os falsificadores, como viron, xa naceran despois da prohibición do galego nas notarías da época, pois pensaron que era o normal, e xa, non, aquí sempre... E o xuiz dixo, non é verdade, porque un testamento desa época teña que ser en galego. E din, porque o notario, Afonso do Porto, era de Vigo, e sendo de Vigo, non falaba nin escribía nada máis que galego. Carai, que interesante, oi, que anécdota tan interesante, a verdade. Bueno, entón, comeza con reis católicos, pero houve moitos episodios... Moitos, aínda que a situación vai mudando, hai un continuum. Porque moita xente pensa que a prohibición do galego só acontece durante o franquismo. E ollo, non lle podemos rebaixar, non? O franquismo foi un momento terrible para todos os dereitos democráticos, entre eles tamén os dereitos lingüísticos. Mas vende moito antes. Encontrámonos, claro, con situacións moi, moi diversas. Por exemplo, nas escolas. Desde 1543, que é o regulamento escolar máis antigo, que explica como hai que pegar aos nenos se falan en galego. 1543. É un documento moito máis antigo, por exemplo, que os que existen pro catalán ou os que existen pro vasco. Esta circunstancia que ten o galego, o sea, que son un montón de séculos de persecución, tamén acontecía nas outras linguas periféricas? Máis tarde. Linguas que se van ser despois periféricas, mas que eran linguas centrais na época, non? Pensemos todo o esplendor que tivo o galego na Idade Media, unha das grandes linguas europeas e mundiais nesa altura, non? Só que no caso do catalán, aínda que pasan por momentos maos tamén antes, en realidad a persecución do catalán comeza no século XVIII, non? Coa chegada dos Borbóns, pouco antes no caso do vasco. No entanto, no galego comeza antes. E aínda que podemos dicir, meu Deus, canto sobremente. Eu tamén, se me permites, eu canto moi mal, mas eu penso que é necesario recordar esa canción de Sés, da grande cantante galega, que di: "Mais aínda seguimos aquí". Claro, es que tamén hai que ver esa lectura, ¿no? Que pese a toda esa persecución, segues a falar galego. Segues a falar, a xente segue a amar o galego, mesmo xente que ao mellor non o fala polas dificultades coas que se encontra, ama o galego. Non, aquí todo o mundo a unha, coas tan xugueiras, falantes de galego e non falantes de galego, gastaron a paga extra votando para que estas xugueiras fosen Eurovisión.
Porque o galego une. Aquí o que nos falta é que as institucións, en primeiro lugar o goberno galego, cumpran coa súa parte. E garantir que as persoas que queiramos desenvolver a nosa vida en galego, que podamos facelo, que a día de hoxe ainda non podemos. E como ves o uso do galego agora na mocidade? Vexo con preocupación, porque é verdade que se están perdendo falantes, que se está rompendo esa transmisión do idioma, mas tamén vexo ese amor pola lingua, que o que necesitamos é que poidan practicalo. Porque claro, cantos filmes de Marvel podemos ver en galego? Por exemplo, cantos libros estilo After e todos estes que podemos comprar en galego? E que nos encontramos con unha situación que na día doxe, ano 2022, non ten o castelán, como é lógico, como está perfecto que non o teña, que non ten o catalán, que non ten o vasco. Aquí que falta no noso caso? Pois claro, que as institucións axuden. Hai moita máis demanda de galego que oferta de galego. Nas familias que queren poder educar aos seus fillos en galego. Mas somos herdeiros dunha falta de dereitos que as institucións aínda non corrixiron. Como calificarías o fenómeno de Galicia bilingüe? Pois algo tamén, é un grupo de cavernícolas moi pequeno, moi reducido na sociedade. A imensa maioría da xente non está en sintonía co odio cara a lingua. Hai xente que fai moito ruido, estamos nunha época histórica na cal non é só coa cuestión da lingua, senón cuestión de moitos dereitos sociais. Hai grupos moi minoritarios na sociedade que teñen megafonía mediática, que teñen diñeiro para facer grandes campañas e para presentarnos o mundo ao revés, en moitos dereitos sociais. Estamos nun momento preocupante, mas a pesar diso temos que loitar a favor dos dereitos, a favor dunhas sociedades diversas, a humanidade sempre é diversa, e a loitar algo que pode parecer moi grandilocuente, mas tamén hai que dicilo, a favor da verdade, de poder coñecer de verdade o que somos e o que temos dereito a ser. Bueno, neste libro, no libro negro, tamén recolles testemunhas e casos reais contemporáneos que aínda agora se sentían discriminados, ¿no?, polo galego ata 86 días. Ata 86, aínda que haxa, despois fago algunha referencia a situacións máis recentes, termino no 86 por dous motivos. Por un lado, porque foi o ano en que se fundou o grande movimento actual en defensa da lingua galega, que é a Mesa pola Normalización Lingüística, da cal calquera persoa pode ser socia, está todo o mundo convidado, e pois tamén que foi o ano en que o Tribunal Constitucional emitiu unha sentenza na cal limitaba a oficialidade do galego, dicendo que non podía ter os mesmos dereitos e deberes que o castelán. Entón é un momento que marca ese, como bisagra, que marca un novo momento histórico. Mas depois tamén coloco moitas cousas de, por exemplo, quen teña o libro pode ir á página 586, porque hai cousas que aconteceron. Eu tamén me abraiei ao coñecelas, que eu non as sabía. Por exemplo, a loita polo galego na igrexa. No ano 63 apróbase que a misa pode ser en castelán, xa non en latín, en catalán e en vasco, e non en galego. Entón comezou a maior campaña en defensa do galego que eu coñezo. En momentos, imagina, pleno franquismo. En esa campaña moita xente de Vigo comezou a pedir casar en galego, facer o bautismo en galego. Entre eles, en abril do 65, unha parella, eu pido aí a todo mundo que por favor axuden, que son Ascensión Montoto e Carlos Herrera Álvarez. Casaron en Vigo no ano 1965. Pediron casar en galego, o bispo dixolles que non, o propio bispo, mira que importancia daba, porque non tendrían opción para oír a predicación en castellano. Conseguiron, non? Non o conseguiron. Por favor, é unha incógnita, entón o público do Atlántico necesitamos a súa axuda para poder resolver este enigma. Queda esa pregunta aí en riba da mesa. Antes de acabar, sei que ti traballas en Lisboa, e quería saber cal é a visión que teñen os portugueses do galego e dos galegos. Pois, a verdade é que hai un segmento da poboación que sabe a historia, non? De que o portugués ven do galego, todo o fenómeno, todos os momentos históricos comuns, que sempre houbo galegos en todos os momentos claves da historia de Portugal, porque iso é tremendo, desde a independencia, o 25 de abril, sempre hai un galego, o primeiro coche que hai en Lisboa é un galego, que os galegos estamos en todo. Hai un segmento da poboación que o sabe e outro segmento que non, que
É verdade que durante anos, por exemplo, en Portugal non estudaban a lírica galego-portuguesa, agora desde hai uns 7, 8 anos volveron a estudala, e nos libros de texto, en todos os libros de texto de todo o ensino, en todo Portugal, aparece información sobre a nosa situación, sobre a Lei Paz Andrade que se aprobou no Parlamento galego. Entón eu penso que iso pode dar un resultado positivo. E pois tamén vexo algunhas persoas que para min foi sorprendente, persoas que leen os medios de comunicación galegos en galego. Un amigo que fixen, por exemplo, soubo que sacaba o libro, non por min, porque había tempo que non nos viamos, senón porque lee medios galegos, porque se interesa, porque sente Galiza como unha parte súa. Entón, digamos que pode ser o Ceuta ese que sempre nos quedará Portugal. Pois en boa parte sí, e para nós é unha fortaleza enorme saber que pertencemos a un sistema lingüístico máis amplo, que aínda non o estamos a aproveitar. Iso é verdade, chegan a ter os cataláns, os vascos, un Brasil. Meu Deus. Meu Deus, nós temos un Brasil, nós temos un Portugal, nós temos toda unha serie de espazos onde se fala unha lingua que tal e como nós estamos a falar, pode nos ver xente desde calquera destes territorios e entendernos. Isto parece máxico. Nunca estudaron galego e entendéronnos, non? Enténdennos, isto é por algo. Eu penso que este libro tamén explica esa separación. A diferencia entre o galego e o portugués, a grande diferencia non é propiamente lingüística, ainda que teñamos aqueles non detalliños, aquele xeitiño particular. A grande diferencia é que en Portugal non lle pegaron os nenos por falar en galego, non queimaban libros por publicálos no seu idioma, non despedían a profesores, non mataron xente, como no noso caso, porque tamén hai que lembrar que tamén houve persoas que foron asasinadas por ser editores en galego, quero dicir que hai esa historia de represión non a viviron e, portanto, falan a súa lingua, que é a nosa tamén, con outro xeitiño, con naturalidade e normalidade. E dende a mesa, agora, estase a recibir moitas queixas, como vai isto? Sí, hai moita xente que efectivamente continua a reclamar e non consentir que sexamos cidadáns de segunda, non? Entón, encontrámonos con situacións que me comentan os compañeiros e compañeiras que o levan nestes momentos, pois, de discriminación, por exemplo, en centros de saúde, en empresas, en entrevistas de traballo, situacións que non son propias do século XXI. Xa non serían propias tampouco de outras épocas, mas que na actualidade, tantos anos despois de morrer Franco, tantos anos despois de que en teoría se aproba a Lei de Normalización Lingüística, tratados internacionais que en teoría recoñecen os nosos dereitos, mas parece que recoñecen os nosos dereitos coa condición de que despois non podamos exercelos. Entón seguimos cunha situación preocupante e ante iso non podemos calar. Antes dixiámoslo, chegamos aquí a pesar de todas as dificultades, pois ainda imos chegar moito máis longe. Moi ben. Que o vexamos, ímolo ver. Moitísimas grazas, Carlos. A ti e a vos, moitas grazas.